le toca a Isa Rebollido. Tamén é un placer enorme e absoluto. En este caso, Isa era pequena cando eu xa era postdoc, pero tamén nos coñecemos e veredes que traballa nun campo que parece un pouco ciencia ficción. Si é difícil detectar os planetitas arredor das estrelas que están tan lonxe, os cometas arredor desos planetas das estrelas que están tan lonxe, veredes que é super sofisticado, pero super interesante tamén. Así que vos deixo con Isa. Gracias. Bueno, moitas gracias a Ana e Minia pola invitación, moitas gracias a CITIC por acollernos. Cero presión, estou aquí dando unha charla entre Benja e Esther, casi nada, ¿no? Síntese moi pequena, ¿no? E como di Ana, pues eu non teño os anos de experiencia, pero as gañas que teño son parecidas, ¿no? Vou dar a miña charla en galego, espero que todo o mundo este de acordo con eso. Gracias tamén a Benja e Esther por adaptarse. E vou falar un pouco de as condicións que nós esperamos ou que nós buscamos para poder atopar vida, ¿no? Benja falou moi ben e explicou moi ben o contexto do noso sistema solar comparado con outros sistemas planetarios, e eu vou vos falar un pouco da formación e das cousas que estamos vendo, e iso inclúe pues, tamén un pouco dos exocometas, ¿no? E vou empezar simplemente por dicirvos que isto é o que pensamos, ¿no? Cando vemos un sistema planetario. Isto ten láser? No. Bueno, é igual. Vedes aí ao fondo unha estrela, hai algúns planetas, vedes un planeta aquí en primeiro plano, e isto é o que pensamos habitualmente dos sistemas planetarios, pero en realidade a maioría dos sistemas planetarios que estudamos son así, que esta imagen xa ensinou Benja antes, e é que son sistemas moi complexos. Temos unha estrela ou varias e temos planetas, os que sexan, 1, 7, e sobre todo temos unha morea, moitísimos, de corpos pequenos, vale? Que son os asteroides, os cometas, pero nas etapas iniciais, que son como esta de aquí, tamén temos un montón de pó e algo de gas. E este pó prodúcese pues, tal cual como aparece aí na imaxen, entre colisións entre corpos pequenos ou corpos pequenos con corpos máis grandes que liberan material ao entorno. E iso fai que o entorno sexa absolutamente complexo e que todo o que pasa no disco inflúa no resto dos corpos que están metidos nese disco. Benja dixo que isto é o que hai no negro, ¿no? Moi acertadamente, eu chámolle cando falamos de formación estelar o bonito, porque as imaxes máis espectaculares que temos do universo son todas de rexións de formación estelar, ¿no? E voume repetir un pouco co que contou el e falar un pouco tamén de formación estelar e formación planetaria, igual tirando un pouco por outro camiño, ¿no? Entonces isto é de onde partimos, vedes pues, todas as estrelas, están a imaxen do telescopio espacial James Webb, que ten un espello moi particular, se o vistes por aí, un espello hexagonal formado por espellos hexagonales, entonces fan estas imaxes con 6 puntas das estrelas, que son tal cual as que dibuixan os nenos, ¿no? Moi bonitas. E todas esas estrelas, moitas desas, están nacendo dentro desta nube, que é outra vez unha nube de gas e de pó. Todo eso vai formar parte da estrela e vai formar parte do sistema planetario. E este máis ou menos o resumen do proceso, que de novo xa explicou Benja moi ben, que é que partimos dunha nube de gas e de pó, que por interaccións co medio interestelar ou con outras estrelas ou co que sexa, hai algunha interacción gravitatoria que fai que unha nube que ten forma patatoidal colapse e forma un punto de gravedade no seu interior, que é como a segunda figura. E ese punto de gravedade no interior empeza a acretar todo o material que está ao redor, e é cando empezamos a facer a pizza cósmica, vale? E todas esas interaccións que hai entre o pó e ese punto de gravedade dan lugar a ese disco no que hai os seus propios puntos de gravedade. Ese disco non é uniforme, non é unha masa plana de pizza, é como se che quedara o bolo da fariña, como cando fas as fillóns, que son un cristo e non hai maneira de quitalos. Se che queda aí no medio, pois eso é o que vai dar lugar aos planetas. E especialmente nesta fase, que é esa parte de abaixo, que lle chamamos o disco protoplanetario, é onde se forman os planetas. E en particular, os planetas xigantes. Os planetas xigantes son planetas gaseosos, igual que Benja dixo das estrelas que non teñen superficie, os planetas gaseosos non teñen superficie.
teñen distintas capas de distintos materiais. Si pensades en Xúpiter, por exemplo, ten todas esas bandas de cores preciosas que rotan, e canto máis entramos no planeta, diferentes materiais vamos vendo, no? Diferentes presións. Pois eses planetas fórmanse aquí, no disco protoplanetario. Pero despois hai unha etapa que do que vou falar maiormente, que é a etapa de disco de escombros, ou en inglés, de debris. E chamase etapa de disco de escombros porque todo o que non pasa xusto antes queda aí. O sea, é un disco que ten os planetas xigantes, ten os embrións dos planetas terrestres, ou planetas e máis, e un cristo de cousas ao redor. Ten moito pó, un pouco dese gas que creemos que se libera en colisións, e moitísimos corpos pequenos que colisionan entre eles, e podesvos imaginar unha cascada de colisións. Un pequeno meteorito choca con outro pequeno meteorito, parte unha parte e o resto sae disparado, choca con outro, outra vez fais outro cacho, choca con outro, e así vai pasando seguido, e estáse constantemente xenerando pó, ata que chega un momento que xa non hai máis, e estabilízase, e aí é onde chegamos ao final, a un sistema planetario estable, onde xa temos planetas terrestres, planetas gaseosos, e uns poucos cometas e asteroides, como no noso sistema solar. Vale, pois esta etapa de disco de escombros, isto é máis ou menos o que vos acabo de contar, no? Un pouco máis técnico. Cando empezamos co disco protoplanetario, temos un montón de os puntiños son pó, e o azul é gas. Ese gas pode desaparecer de dous xeitos distintos, maiormente. Un é que sala disparado do sistema, como indican as flechas azules, e outro é que se acrete encima da estrela. O sea, que a propia estrela está absorbendo. E iso podemos observar tamén. E canto máis gas desaparece, fixadevos, máis grandes son os puntiños. Eses puntiños son os embrións dos nosos planetas terrestres ou rocosos. Hasta que chegamos, pois, a que casi non hai gas, ou non se ve, ou non é apreciable, e temos todo o noso sistema de escombros, que é a parte final. Nós temos un sistema de escombros. O sistema solar ten un sistema de escombros, que son o que xa presentou Benja como o cinturón de Kuiper e a nube de Oort. O cinturón de Kuiper e a nube de Oort, en principio, están compostos polos mismos tipos de corpos. Son cometas con moitos xeos, porque están en zonas moi externas do sistema, están moi fríos, as temperaturas son moi baixas, estamos falando de 200 graus baixo cero, por aí. Hai moi pouca radiación solar, isto é exterior á órbita casi de Plutón. Plutón forma parte, en teoría, do cinturón de Kuiper, e a nube de Oort, pois aínda máis lonxano, non? Aínda son corpos máis fríos, que reciben menos radiación solar. Pero hai dous componentes máis, non? Un é o cinturón de asteroides, que está entre Xúpiter e Marte, que está, entre outras cousas, estabilizado por Xúpiter. De feito, Xúpiter fai unha función de protección terrestre tremenda, que é que mantén a raya, digamos, un montón de material que se non estuvera Xúpiter ou se non tuveramos un planeta xigante, entraría hacia a zona interna do sistema solar, poñéndonos en perigo, pois, as formas de vida na Terra. A Terra seguramente non, pero as formas de vida na Terra sí. Ademais, o cinturón de asteroides está feito de un material lixeiramente distinto ao cinturón de Kuiper e a nube de Oort. No cinturón de asteroides xa non temos tantos cometas, e sobre todo xa non temos tantos cometas que estén formados por xeos, vale? Porque esa zona xa é unha zona máis templada do sistema solar, e son casi todo, pues, meteoritos formados por silicatos e por minerais. E temos outra componente máis da que falamos normalmente menos, que é a componente zodiacal, que está máis ou menos na zona da Terra, o sea, está onde estamos nós, pero que é moito máis débil. Non temos tantos meteoritos, digamos, nin tantos cometas, temos un montón de pó, que son os restos dese disco de brie, ou dese disco de escombros antigo. E a componente zodiacal normalmente non se estuda moito, pero vou a mencionar despois ao final outra vez, entonces quero que vos acordedes. E se estades nun sitio moi oscuro, podedela ver. Deste lado, do lado da dereita, vedes a Vía Láctea, esa é a nosa galaxia, eso non ten nada que ver co sistema solar, eso nós estamos dentro da Vía Láctea, e despois tendes a luz zodiacal, vale? Un brillo moi suave que se ve nas zonas moi oscuras. De feito, vedes a contaminación luminosa na zona baixa da imaxe,
Entonces tendes que ir, pois non sei, eu nas Canarias nunca o vin, vino en Hawái, pero nas Canarias nunca o vin. E chamase zodiacal simplemente porque está na mesma órbita que os planetas, vale? Porque está no noso disco, no mismo disco no que estamos todos os planetas. E o cinturón de asteroides e o cinturón de Kuiper, máis ou menos. Vale. Está un pouco movido. Como afecta o disco de escombro a devolución do sistema planetario? Vale. A imaxe xa é unha pista bastante clara, non? Nun disco de escombro, aínda que xa non temos todas as interaccións que temos no disco protoplanetario, porque xa moito do material xa o arrastramos, acordadesvos desta componente de gas que xa desapareceu por acreción a estrela ou por fotoevaporación, sí que temos moitísima actividade dinámica dentro do material sólido, dentro do pó e dentro das rochas e dentro dos planetesimales. Co cual, hai moitos procesos dinámicos que liberan pó e gas o menos, pero tamén, por colisións ou polo que sea. Si eso pasa cerca dun planeta, o planeta pode absorber ese pó e ese gas. Pode absorber na súa composición global, se é un planetesimal, simplemente crecer con eses materiales, ou pode absorber na súa atmósfera, se xa ten atmósfera ou se ten capacidade de acretala, que tamén depende da masa inicial do planeta, non? E esta é a creación de material nos planetesimais. E isto é fundamental para que os planetas que están, por exemplo, nas zonas internas do sistema, adquiran materiais volátiles. Porque os materiais volátiles nas zonas internas do sistema non sobreviven, simplemente pola presión de radiación, polos propios fotóns da estrela. Ese material remóvese, elimínase do sistema. Pero nas zonas externas, por exemplo, sí se mantén, porque manténse conxelado na superficie dos cometas, como pasa pois, no cinturón de Kuiper, ¿no? E además temos unha mistura de materiais no disco que pode dar lugar a procesos químicos e a aparición pois, de moléculas complexas ou de minerales complexos que poden afectar tamén a composición dos planetas que se están formando na zona interna. Voume poñer un pouco técnica porque Benja falou moi alegremente de longitudes de onda e eu non sei se todos aquí saben que son ou non as longitudes de onda. Entonces, os que xa o sepades, podes mirar o Twitter e os que non, pois explico un pouco, vale? Na parte de arriba, bueno, hai unha liña que penetra a atmosfera da Terra que explica se a nosa atmosfera é opaca ou non esas longitudes de onda, pero a que me interesa é a seguinte, que é onde vedes esa liña vermella, e iso é o que explica, ese é o concepto, digamos, de longitude de onda, que é cal é a frecuencia de oscilación ou cal é a oscilación dos fotóns. E a oscilación dos fotóns depende da súa enerxía. Pois móvense máis despacio ou móvense máis rápido, e vedes que as que se moven máis despacio teñen longitudes de onda máis longas, o sea, a forma da onda é máis grande, que son as do radio, e se son moi enerxéticos, como no ultravioleta, rayos gamma, rayos X, móvense máis rápido, non? Teñen frecuencias máis altas. E, bueno, están aí os tamaños da longitude de onda, pero o seguinte que me interesa é que vayades á zona onde está a frecuencia, porque é a que nos ensina os colores. Vedes que a longitude de onda do visível, que sale aí con a frecuencia máis ou menos entre medias, non? Das máis pequenas e das máis altas, é onde vemos nós. Esa é a luz que nos percibimos, e fixadevos que é un cachiño moi pequeno en realidade de todo o espectro. Esa é a luz que nos percibimos con os seus ollos, que son as que nos dan todas as propiedades que somos capaces, que unha persona é capaz de percibir. Pero hai moitísimas máis frecuencias nas que nós, os astrónomos, temos que observar tamén para comprender pois, todas as propiedades dos materiales que estamos observando. E isto non se fai só en astronomía. Isto é tamén crítico pois, en tarefas de laboratorio, de estudio de materiais, de estudio de fósiles, de moitísimas cousas, incluso en medicina, non? E hai outra propiedade máis, que é que podemos establecer unha especie de relación moi sinxela, non moi simplista, da frecuencia ou da longitude de onda ca temperatura dun corpo. E se vos fixades, as temperaturas, cando vamos ao infravermello, son como de menos 100 grados centígrados, ou menos 200, que son máis ou menos as temperaturas que vos dicía do material no cinturón de Kuiper, vale? O sea que, cando queremos ir a estudar estes discos de escombros, estes corpos que están, ou estes discos que están formados por moitísimo pó e moitísimos escombros, temos que ir a esa longitude de onda, vale? Temos que ir ao infravermello. Para os máis cinéfilos,
E vos, algúns sodes moi pequenos, pero os máis maiores acordaredes vos de que era como veía Predator, ¿no? Que eran estas imaxes térmicas. Vale, pois aí, Predator vería os discos de escombros, nós non os vemos. Vale, pero bueno, pero vedes que é unha combinación, vale? E necesitamos, en realidad, estudar pois todo o rango, ou todo o que podamos do rango de frecuencias. Si collemos este rango, máis ou menos, e vou volo ensinar dado a volta, vale? O sea, aviso. E intentamos sacar información dun sistema que ten unha estrela e que ten un disco en todas as longitudes de onda que podamos, sálenos algo así, vale? Bueno, moveronseme un pouco hasta tal, pero explico-vos. Está do revés. Antes estaba o infravermello cara a esquerda, o visible cara a dereita, ora está ao revés, vale? No visible vemos a estrela, esta componente de aquí, a emisión estelar. Pero no momento que empezamos a movernos a infravermello, no que distinguimos tres partes, que son infravermello curto, medio e longo, aparece a contribución do disco, que o que pon aí, IR, infrared, nas siglas en inglés, é o infravermello que ven do polvo. Aí o que estamos detectando é o polvo que está neses discos de escombros. E esa foi, durante moitos anos, hasta fai casi nada, a maneira máis eficiente de observar este tipo de discos e de estudar este tipo de obxetos. E diredes, pois que rollo? Pois un pouco. Pero, que pasa? Que si... Bueno, vou vos enseñar un exemplo real. Este é un exemplo real, vale? Entonces, nós queríamos esta estrela que ten estes números de catálogo, como contaba Ben antes, ¿no? HD 106797. Queremos estudiar este sistema, vale, pois sacamos a longitude de onda de micrómetros, pois sacamos a 1 micrómetro, sacamos a 5 micrómetros, a 6 micrómetros, a 10 micrómetros, tal. E vamos sacando puntiños e vemos que se vai parecendo o modelo que tiñamos antes. O sea, efectivamente, neste sistema temos unha componente de disco e temos po. Que pasa? Si en vez de ter un punto aquí, un punto ali, un punto alá, tal, temos moitísimos puntos, podemos empezar a caracterizar o po que estamos vendo. Podemos empezar a entender si ten pois este material ou este outro material e o que é máis importante, si hai cambios, si podemos facer estudios temporales. E isto da semana pasada, o sea, igual os astrónomos que hai aquí tampouco saben o que é, isto é un estudo da estrela Beta Pictoris, que vou seguir falando desto un pouco porque é a miña favorita, e como variou o que chamamos o espectro de 2004 ao 2023. No 2004 foi o telescopio espacial Spitzer, que tomou os datos, estes datos de, pois, puntos a 5 micras, a 10 micras, a 15 micras, a 20 micras, a 25 micras, pero moitos, con un sample moi alto, e entonces ven dous puntos que son máis brillantes, ¿no? Que teñen máis fluxo. Sin embargo, ahora, cando volvemos con James Webb, dicimos, pois vamos a mirar que vemos ahora, non aparecen. Pero é precisamente porque no 2004 ou 2005 estábamos vendo un punto álxido de produción de po. Iso quere dicir que no fai 20 anos estábamos vendo unha colisión no disco, pero claro, sen a comparación da observación de agora, non o sabíamos. Por iso é tan importante revisitar e seguir aí machacando, pedindo datos sempre, para poder ver este tipo de evolucións temporais. Por que vos vou seguir falando de Beta Pictoris? Porque é la joya de la corona. Cando falamos de discos de Bri, pois quitando o noso sistema solar, que, bueno, témolo aquí, é máis fácil de observar, este é o sistema que o ten todo. Non o podedes ver a simple vista, non porque non se vexa, senón porque está no hemisferio sur, vale? Esta é a estrela Beta da constelación Pictor, e vese desde o hemisferio sur nada máis. Esta é unha imaxe real, vale? E esta non só é unha imaxe real, é a primeira imaxe que temos dun disco de escombros. E non só é a primeira imaxe que temos dun disco de escombros, é a primeira evidencia de que existían sistemas planetarios, de 1984. Conta a lenda, non sei se é verdad, se non é verdad, porque nunca lle preguntei aos autores, que isto víase tal cual, nada máis poñer o ollo no visor do telescopio. Estou vos falando de visores de telescopios, isto eu xa non o vivín, nós agora traballamos con cámaras nada máis.
pois con Tan Smith e Terrill, que foron os que o viron, que xa se veía así, o sea, xa se veía o disco sin facer ningún tipo de procesamento. Esta imaxe un pouco particular, bueno, vedes que o tamaño que marca aí son 500 unidades astronómicas, se vos acordades da charla anterior, unidades astronómicas é a distancia da Terra ao Sol. Este disco ten como uns 1000 unidades astronómicas. O sea, non solo é un disco moi interesante porque vemos colisión, é un disco xigante, vale? Podemos contar ademais que, pois en comparación co sistema solar, o sistema solar ten 3,5 3.500 millóns de anos, máis ou menos, ¿no? Esta estrela ten 20, unha estrela moi xoven e un disco moi xoven. O sea, está vivindo todas as etapas primixenias que viviu o sistema solar. Es ese momento que nós queremos saber que pasou para que a Terra se formase no sitio no que se formou, que as condicións que se formou, que a cantidade de auga que se formou, que a lúa que ten, ese momento que tan ansiamos saber, está o vivindo Beta Pictoris, ou vai no vivir pronto. Vale? Por iso é tan importante estudar este tipo de discos que son máis xóvenes, porque nos dan información dun período que nós non podemos observar no noso sistema solar. Pero por analoxía, pois podemos testar as nosas hipótesis e os nosos modelos. Que máis? Bueno, ademais é un sistema que está moi preto, está aos 20 parsecs, máis ou menos. Eso, en escalas astronómicas non é nada aquí á volta. Este sistema é famosísimo, ademais, porque non só aparecían variacións no isto que vos contaba, de 20 anos, entre o telescopio espacial Spitzer, que, por certo, xa non funciona, e o novo telescopio espacial James Webb, sino que xa se veían co telescopio espacial Hubble, que Hubble, si sonaravos ou non, pero se non contovolo, é como o primeiro grande observatorio da NASA, que tiña pensado servir a un montón, non só a un concreto, sino a un montón de casos científicos. E Hubble ainda funciona, lanzouse no 90, ainda funciona a día de hoxe, cruzados dedos, que lle queden moitos anos, e vedes que do 97 ao 2012 hai algún cambio así, algún cambio. Este sistema, ao contrario, que forma Haut, que é outro disco de escombros que vos enseñou Benja, que estaba así de frente e vían os anéis e tal, este disco está de canto, vale? Si non vou explicar antes, este disco está de canto. Entonces creemos que pode ter anéis, pode ter cousas dentro do disco, tal, pero simplemente non as vemos, só vemos o disco de canto e o pó. Entonces isto, cando saliu, pois carei no 2012, isto foi tremendo, mirade as variacións, como cambiou dun ano para outro, tal, ou en 5 anos, tal. Están todos flipando. Viron tamén que tiña un planeta, isto foi descoberto no 2008, e, por certo, outra curiosidade, esta imaxe foi feita, ou este vídeo foi feito pola mesma persoa que fixo o de HR8799, que enseñou ben antes, que se chama Jason Wang, que traballa na Universidade de Santa Cruz, e son moitos anos de observacións do sistema. Que vos falta aquí? O sea, aquí estou vos enseñando unha bola que se move, pero aquí non hai disco, aquí non hai pó, aquí non hai nada. Estos son técnicas de moita precisión de sustracción de modelos. Precisamos entender moi ben os discos se queremos estudiar os planetas que están dentro deses discos. Entón, temos que entender a cantidad de pó, o color, os cambios que pode ter para poder eliminalo das imaxes e chegar a estes niveles de sensibilidade que eran como os 5 estadios de fútbol e a bombilla do árbol de Navidad que dicía Benja para poder ver os planetas, non? E ten, de novo, esa imaxe, esa máscara encima que se chama coronógrafo, que é o que tapa a luz da estrela, non? Para que podamos ver mellor o contraste. Vale, pois este sistema non só ten aquela colisión que vos ensinei, está así de canto con variacións, ten un planeta, ten outro planeta, ademais, un dos poucos discos de debris ou discos de escombros que coñecemos con máis dun planeta. O que pasa que Beta Pictoris C, os planetas chamanse así, o nombre da estrela, letra, está moi cerca da estrela e aínda temos moi poucos datos de feito. Beta Pictoris C foi descoberto en 2019, o sea, non fai tanto, vale? Solo temos, creo que unha imaxe directa aínda. Vale. E este, creeredesme ou non, pero é o mismo disco, outra vez. É o mismo disco, cunha máscara encima do disco, pero esta é a imaxe tomada con James Webb. Si vos acordades, vou la enseñar.
da imaxe do Hubble están rotadas, non? Simplemente. O sea, en vez de estar así planas de toda, pode haber un pouco de rotación. Pero é a mesma. Esta é a imaxe do Hubble, esta é a imaxe do James Webb. O James Webb non só nos move nese rango de longitudes de ondas, porque Hubble ve no visible e James Webb ve no infravermello, danos de repente unha sensibilidade ao fluxo que non tiveramos nunca. É un telescopio xigante no espacio, moi estable, con instrumentos moi estables. O sea que de repente estamos vendo todos os segredos que ocultaba ese disco tan planiño, que resulta que non é planiño, que é totalmente asimétrico, que parece ser que hai unha colisión e que de repente aquí pues ten un brazo que se lle escapa pa un lado. Isto de feito chamámolo a cola de gato, porque ten así como pinta de... Bueno, houve discusión. Pero é que además estamos vendo nesta imaxe que o plano do disco, que veíamos tamén con Hubble, non é a única componente. Hai o plano do disco, hai esta cola de gato, hai un disco secundario e hai pues, todo eso que se ve aí na parte de arriba que nin temos moi claro que é. A explicación para estas estructuras tan extrañas que vemos neste disco é outra vez unha colisión. E diredes vos, claro, porque nos outros datos tamén sale. É outra colisión, outra distinta. Esta creemos que pasou fai 150 anos. E a outra que estábamos vindo facía 20 anos. O sea, que o que estamos vendo realmente é a increíble cantidad de actividade dinámica que hai nestes sistemas. Hai un vídeo... Hai un vídeo que ensina primeiro o disco de frente, vale? Isto é todo modelado. E vades ver en vermello ou en naranxa a componente principal do disco, esa que era planiña, e en azul a componente secundaria. Vale? Fixádevos, na parte alta de arriba vaise ver como un pequeno destello e vades ver como se produce esa colisión e esa estructura de cola de gato. Aí está. E a estructura aparece, desenvólvese, é xigante, creemos que uns 1000 unidades astronómicas de longitude en realidad, e a perspectiva fainola ver en realidad como se fora unha cola de gato. E parte desa colisión tamén é o disco secundario que estamos vendo. Nada desto, nin a cola de gato nin o disco secundario se percibiron antes en 40 anos de estudios deste sistema. Vale, isto é o rompedor que está sendo James Webb para os estudios de discos de escombros. Bueno, pues, se recapitulamos, Betapic ten 2 planetas, un disco de escombros, variacións no espectro, variacións nas imaxes, pois tamén ten exocometas. Betapic é o sistema por excelencia que utilizamos para estudiar os exocometas. Que son os exocometas? Exactamente eso. Cometas que están fora do sistema solar. Podemos ver realmente cometas co pequenos que son fora do sistema solar? Sí. E podémoslos ver precisamente por... a ver si se volve a empezar. Ai, no. Aí. Podémoslos ver precisamente por esas colas gigantes de gas que producen oscurecementos na estrela cando pasan por diante, igual que os planetas causaban tránsitos que nos permiten detectalos. Por que sabemos que son cometas e non son outra cousa? Porque non volven. Os planetas son periódicos, son moi predicibles e podemos ver cando pasan por diante da estrela e cando volven a pasar e podemos medir o seu período. Os períodos dos cometas son moi variables porque depende moito de onde veñan, da excitación dinámica que traen de antes, quere dicir se interactuaron con outros corpos ou non, e paselles unha cousa que ademais tamén enseñou ben Jaime moi ben, que a veces son absorbidos pola propia estrela. Entonces nunca podemos predicir os pases destes exocometas. Pero por que son relevantes? Pois polo mismo que vos contaba antes. Estes exocometas creemos que se están formando nas zonas externas do sistema, que teñen unha cantidad de xeos moi importante e que son os que potencialmente poden influir na composición química dos planetas da zona interna. Entonces, interésanos moito entender cales son os procesos que provocan estas actividades cometarias de transporte de materiales, sobre todo de materiales volátiles das zonas externas ás zonas internas, por que os vemos tanto en Betapic, están relacionados ca intensa actividade dinámica que estamos vendo, por que
non temos estas evidencias en outros sistemas planetarios que xa, digamos, o seu disco de escombros está máis disperso, non? Vale, entonces, espero que chegados aquí, non sei como vou de tempo, creo que ben, chegados aquí, espero teros convencido máis ou menos de que os discos de escombro son importantes para entender a formación e a evolución dos sistemas planetarios, que ademais son fundamentais para estudiar o transporte de materiais dentro do disco e que ese transporte de materiais é fundamental para entender onde se pode desenvolver vida ou non, porque creemos que este tipo de eventos puderon ter lugar no sistema solar e puderon incluso ser os responsables da presencia de auga na Terra. Como vos dicía ao principio, a Terra creemos que se formou máis ou menos in situ, na zona onde está, moi preto do Sol. Eso quere dicir que os materiais volátiles non abundaban no entorno no que a Terra se formou. E para que a Terra adquirira a cantidade de auga da que disfrutamos hoxe en día, da chuvia, dos océanos, dos ríos, dos mares, probablemente precisáramos actividade cometaria e actividade de transporte que depositar eses materiais no noso planeta. E gracias a isto, os exocometas, os cometas, estamos todos aquí. No que me queda, que é pouco, vamos a falar un pouco, ou vou falar un pouco, das etapas posteriores, no? Despois do disco de escombros, despois de que estemos xa nese sistema planetario formado, donde buscamos vida, en realidade, e como buscamos vida, non? Pois é controversial, non, controvertido. E é esta famosa zona de habitabilidade, da que tamén falou Benja. A zona de habitabilidade é unha definición un pouco vaga da zona na que podemos ter auga. Que pasa? Que a zona na que podemos ter auga depende de tantísimas cousas. Normalmente tendemos a simplificalo a zona na que a temperatura da estrela permítenos ter auga na superficie do planeta. Que pasa? Que a superficie do planeta ten outros elementos que lle afectan que non son solamente a estrela, non? Bueno, e vedes que é máis ou menos, como decía Benja, no? A zona pois, máis cerca da estrela demasiado quente, a zona máis lonxe da estrela demasiado fría, e no medio riciños de ouro, que é xusto. E esta é unha gráfica que máis ou menos conta o mismo, pero dunha maneira un pouco máis intringulada. Vedes, no lado esquerdo, a temperatura da estrela. A temperatura está en graus Kelvin, pero a diferencia entre graus Kelvin e graus centígrados son 270 graus, entonces 300 graus arriba ou abaixo non nos fan a diferencia, vale? Tanto vos dá 3.000 que 2.700 e tanto vos dá 7.000 que 6.700. E na parte, no eixo X, na parte de abaixo, o que vedes é a cantidade de luz que dá a estrela ao planeta que ten, relativo a canto recibe a Terra. Pois a Terra está no 100%, vale? A Terra está, recibe toda a luz que dá o Sol na Terra, recibe a Terra. E despois o resto é máis, pois, para este lado máis, para a dereita menos. Aquí hai varias cousas. Primeiro, Venus está no borde da definición da zona de habitabilidade. O sea, que en teoría, segundo a definición da zona de habitabilidade, Venus non ten suficiente temperatura para ter auga líquida na súa superficie. Que pasa? Que a temperatura de Venus é moito máis alta que a temperatura da Terra, en realidade. Porque a atmósfera de Venus é tan densa que provoca que a temperatura debaixo da súa atmósfera ou na súa superficie sexa altísima. O que temos é un efecto invernadero brutal. E Marte pois está noutro lado, máis ou menos, ¿no? Está na zona demasiado fría e, aparte, a densidade da atmósfera de Marte pasa o contrario. É tan baixa que non pode realmente afectar a temperatura na superficie. Sin embargo, a Terra está aí no punto exacto. Aparte de eso, que máis particularidade vedes nesta imaxe? Todos os planetas están por debaixo. Os planetas que normalmente estudamos para buscar zona de habitabilidade, buscar auga líquida, etc., están en torno a estrellas moito máis frías que o Sol. Non quere dicir que non coñezamos planetas alrededor de estrelas máis quentes que o Sol. Si, coñecemos. Pois Beta Pictoris é unha estrela máis quente que o Sol.
HR 8799, que enseñou Benja antes, é unha estrela máis quente que o Sol. Vale? Teñen planetas. Pero, polas súas órbitas, polas súas zonas de habitabilidade, non os estudamos tanto como as que están en torno a estrelas máis frías. Cal é a desventaxa desto? Bueno, aí está a Terra, perdón. Que as estrelas que son máis frías que o Sol teñen actividades magnéticas máis altas e, polo tanto, teñen máis eventos fotosféricos, cromosféricos, que o noso Sol. Todo isto que falábamos das auroras, que son tan bonitas e tal, claro, son moi bonitas porque as vemos de cando en vez e porque realmente non nos afectan. Pero se estuviéramos moi cerca da estrela, como teñen que estar moitos destes planetas, pero en realidade ter temperaturas suficientes para ter auga líquida, aí pode empezar a afectar a actividade da estrela na superficie. O sea, podería ser habitable en canto a temperatura teórica para ter auga líquida, pero podería ser inhabitable en canto a afección na superficie do planeta que ten a radiación da estrela. Estarían sometidos a eventos de radiación brutales, vale? Entonces, moitos deses planetas que aparecen aí e que estudiamos para a zona de habitabilidade, en realidad non creemos que sean habitables, como por exemplo o sistema TRAPPIST, que enseñou Benja tamén, se non vos acordades, ese que ten 7, que estaba moi cerquiña todos da estrela. A estrela moi fría, vale? Por que eso estudamos? Porque son relevantes para entender todo isto que eu falaba antes, que é o proceso de formación e como chegamos desde os ingredientes iniciais hasta o resultado final e todos os procesos que poden pasar polo medio que poden afectar a evolución dos planetas e a evolución da súa composición química. Si temos algún planeta que nos interese e que digamos, vale, este ten boa pinta para estudiar estas cousas, para estudiar habitabilidade, para estudiar búsqueda de vida, sacamos o seu espectro, que é, de novo, isto de observar en diferentes longitudes de onda, en diferentes frecuencias. Aquí na parte no eixo X vedes a longitude de onda, está en micras outra vez, unha micra, dúas micras. Cando temos moitos puntos, de novo, igual que fixemos con beta pictoris para detectar esas colisións, podemos intentar estudar a composición dos planetas. Que pasa? Que estes planetas, como decía Benja de novo, non os podemos ver de forma directa. Podemos ver de forma directa, sí, pero non os podemos ver de forma directa ca precisión que necesitamos para construir estes espectros. Entonces, sempre dependemos de que eses planetas pasen en fronte da súa estrela, que transiten. E cando eses planetas transitan, vemos a parte da luz da estrela que perdemos. E realmente o que estamos facendo é, de forma indirecta, decir, vale, si isto non o vemos da estrela, é porque está tapando o planeta. Lóxico, non? Vale, pero ten, digamos, o seu intríngulis. E entonces, facendo esta técnica, observando un planeta, neste caso WASP-96b, o que facemos é observar en moitas longitudes de onda distintas, ver canta luz da estrela bloquea e sacar este espectro no que detectamos auga. Como de seguros estamos de que haxa auga neste planeta WASP-69b? Bastante. O 100%? No. Hai moitos modelos que se poden aplicar. Se vos fixades, pois os puntos parece que siguen a liña azul. A liña azul é a que indica auga, vale? Os puntos que siguen a liña azul parece que ao principio moi ben, pero despois xa se descalabran. É moi, moi complicado. Estamos intentando chegar aos niveles de precisión que incluso para os telescopios máis sofisticados volvese un reto total, vale? É moi complicado. E hai outro problema, que isto podemos facelo con planetas que transiten en fronte da estrela, pero que sexan moi grandes, porque se son moi pequenos van cubrir moi pouco, ou van bloquear moi pouca parte da estrela, son máis difíciles de detectar, e polo tanto é máis difícil aínda construir un espectro preciso. Entón, teñen que ser planetas xigantes. Que pasa cos planetas xigantes? Pois que en realidad non creemos que podan ter vida, porque non teñen superficie. Están compostos de moitos gases distintos, teñen presións moi altas, non son entornos idóneos. Entonces, por ahora, estamos moi limitados a entender as atmósferas de planetas nos que en realidade non creemos que poda haber vida. Hai intentos de observar planetas que sí, que sexan terrestres e tal? Sí. Xa vos digo que non teñen boa pinta, vale? Os últimos congresos que hubo, nada, fai un par de meses,
todos os meus compañeiros decían nada, espectros planos, o sea, era como que non vías unha liña, non? Cero información. Pero bueno, pero estamos traballando para mellorar eso, ¿no? E eso aí entran todas as misións futuras. Fomos ao espacio, vemos que mellorábamos co Hubble, por exemplo, fixemos un telescopio máis grande, o James Webb, e digo fixemos porque isto tamén é da Axencia Espacial Europea, vale? O sea, é de todos. Fixemos un telescopio máis grande e dixemos, vale, melloramos, e entonces ahora dixemos, pois vamos facer un máis grande aínda, e é o Habitable Worlds Observatory. Este é un telescopio que é unha proposta, non está aprobada todavía por ningunha axencia espacial. Eu podo vos dicir, se me preguntan negareino, pero que hai conversacións entre a Axencia Espacial Europea e a NASA para construir algo parecido a isto. Isto en realidade é unha proba de concepto, non quere dicir que o telescopio vai a ter esa pinta, é o que se propuxo, que os científicos propuxeron para facer. E a idea é facer un James Webb a lo loco, xigante, enorme, moitísimo máis grande. Creo que a proposta máis grande eran 15 metros, cando o James Webb ten 6,5. E a idea de Habitable Worlds Observatory do HWO é coller o que fixo James Webb, que é pues, facer estas imaxes directas de planetas gigantes, pero sacar isto de planetas terrestres. O sea, de repente darnos unha ventá absolutamente fascinante a planetas parecidos á Terra, con composicións parecidas á Terra, con atmósferas parecidas á Terra. E vai ser, por suposto, esperamos, si se aproba e si realmente todo vai ben e se lanza, que non vai ser hasta os 2050, máis ou menos, esperemos ter moitos resultados moi interesantes, ¿no? Vai realmente revolucionar o campo. E se vos acordades de que ao principio de todo dixen, pois porque a luz zodiacal, pois a luz zodiacal vai ser un problemón para o Observatorio de Mundos Habitables. Porque esta luz zodiacal está precisamente no mesmo sitio que están os planetas rocosos. E creemos que todos os sistemas planetarios teñen aí unha cantidade de pó que non é neglixible, que non podemos ignorar, e que nos vai facer de escudo para ver esos planetas. Entonces, agora, no que estamos metidos moitos astrónomos que traballamos en discos de escombros é en intentar entender o mellor que podamos esa luz zodiacal para facer eso que vos ensinei con Betapic, que é entendela moi ben para poder eliminala da imaxe. Bueno, e a outra misión futura que quería mencionar, esta sí que non está nin en conversación, nin aprobada en ningún lado, chámase LIFE. Isto é un concepto dos anos, en realidad, 90, 80, 90, por aí, antes chamábase Darwin, que é poñer un montón de telescopios no espacio e utilizar a luz de todos combinada para poder resolver as zonas máis internas, o sea, para poder ver as zonas máis internas dos planetas rochosos e as lúas e os cometas de sistemas planetarios con soles, o sea, con estrelas moi parecidas ao Sol. O que pasa que, bueno, por desgracia eso, aínda non lle troupo o ollo a ninguna axencia espacial. E nada, vou rematar aquí, 5 minutos antes, creo, e vou deixar un par de ideas. Pois, agora mesmo, na situación na que estamos, como está a ciencia, estamos todos volcados no telescopio espacial James Webb, porque nos acaba de dar resultados en nos poucos anos que leva en funcionamento. En realidad, lanzouse en 2021, 25 de decembro de 2021, a primeira luz de ciencia foi en xullo de 2022, as operacións científicas empezaron, sí, por aí, por xullo-agosto de 2022, o sea, que leva moi pouquiño en funcionamento. Ainda acabamos de pasar o terceiro ciclo de envío de propostas de astrónomos para observar con James Webb, está funcionando espectacularmente. Entonces, digamos que a nosa cesta, onde estamos metendo todos os nosos ovos, e cruzando moitos dedos para que funcione moitos anos, vale? E funciona moi ben en sincronía co telescopio espacial Hubble. O que vos contaba do espectro, o Hubble ve moi ben en luz visible e en luz ultravioleta incluso, o James Webb ve moi ben en infravermello. E a combinación dos dous está nos dando moitísimos resultados, sobre todo no campo de exoplanetas e de estudo de atmósferas de exoplanetas. Non falei moito de telescopios que estén en Terra, pero as imaxes que enseñou Benja o GIF que enseñou Benja de planetas orbitando a súa estrela e o que enseñei eu de Betapic B tamén orbitando a súa estrela, están tomados desde Terra. Desde Terra estamos facendo moitas cousas tamén en investigación exoplanetaria. Son absolutamente complementarios.
sin os do espacio, o sea, solo cos do espacio non vamos a ningún lado e solo cos de terra non vamos a ningún lado. O sea, que son esforzos totalmente complementarios. E digo, eses telescopios que se usaron en particular foron telescopios que están en Chile, pero en Chile, en Hawái, en España, por suposto, temos os grandes observatorios nas Canarias, todos están sendo cruciais para este tipo de estudos. E, bueno, despois deixar a pincelada de que nas próximas décadas, o que pasa que as próximas décadas serán os 2040, 2050, temos ideas moi prometedoras para telescopios espaciais, que dependen, por suposto, das axencias espaciais, que dependen da vontade política e da capacidade de financiamento destas axencias, ¿no? Entón, esperemos, pues eso, que vaya todo ben e que teñamos moitos telescopios moi guais nos próximos anos. E nada máis, moitas gracias.